30 de xaneiro, celebramos o Día Escolar da Paz e a Non Violencia. Por iso, hoxe, todas e todos os que formamos parte desta comunidade educativa reunímonos aquí para manifestar que nos gustaría que chegase o día non que non sexan precisos manifestos e que ao levantar a vista vexamos un mundo que se arrexa pola solidaridade e a paz e a liberdade. Desexamos que as nosas aulas, os nosos fogares e a nosa vida se inunden de mensaxes positivos que fagan do noso mundo un lugar mellor. Por iso, os alumnos e alumnas do cole van ler estes mensaxes que pintamos e escribimos nas nosas portas das nosas aulas. Esas mensaxes que nos fan constructores de paz e dun mundo mellor. Letremos da man. La paz es ser feliz. A paz é amor. Sempre amor. Sempre axuda. Sempre igualdade. Sempre... Non me apunto. Cada día. Non a violencia, non a guerra. Construímos a paz todos los días. Entre todos e todas podremos conseguir unha paz máis forte, un mundo mellor. A paz está nas palabras e nos corazóns. A paz une o mundo, xuntemos os corazóns. A paz no mundo fai a vida mellor. Matemáticas pola paz. Máis respeto, menos violencia. Multiplicamos a amistade e o amor. Dividimos os recursos entre todos e todas. Quinto B, proponvos unha das mellores receitas para a paz. Unha morea de apertas, 7 cullaredas de bicos, 300 gramos de educación, un vaso de leite, 4 buncas de igualdade, 1 kilo de respeto, 200 gramos de amabilidade, un vaso de amizade, un chisco de amor. Mestúrase todo, enfórmase a 180 grados e bo proveito. A paz está nas nosas mans. Mira, José, ven bien con corazón, se tres paz, e non guerra en nós mesmo, firmados eses 60 de sexto. O alumnado de primeiro A reclama que a paz é como a auga, é imprescindible. A paz hoxe e todos os días. Lemos pola paz. La PS, respecté e perdoné. Os alumnos e alumnas de terceiro A senten que a paz e o amor van no interior. A paz é máis que ausencia de guerra, a paz de bondade e armonía.